Para mí o videoxogo é o produto cultural máis completo porque xunta case todo o que pode xuntar o cine, que falamos de música, falamos de guión, ou seja, parte de literatura, a parte de arte artística, de firma e ilustración e demais, e logo suma a parte interactiva que che dá unha posibilidade de dar revoltas, pois, sobre todo a parte narrativa e demais. Entón, primeiro xúntanse moitas artes aí. E logo, iso, pois, desa posibilidade de ser unha maneira de contar historias dunha forma máis inmersiva e logo as temáticas non teñen nada que envexar ao que podes atopar en literatura boa e en cine bo, quero dicir, tes historias moi chulas dentro de videoxogos. Que pasa? Ao igual que o cine, pois hai cine que é un pouco máis de consumo rápido ou ás veces pois pode ser máis criticable Mm, e en videoxogos pasa o mesmo. Ás veces, moitas veces os que gañan fama son os de, pois igual, violencia gratuita ou que teñen claro. micropagos e demais, pero logo hai outros videoxogos, sobre todo pasa moito agora con estes estudios indies que ao final é onde se poden contar historias pois máis diversas, con maior representatividade de xénero, de raza e demais. Entón, videoxogos con historias interesantes hainas. Eu